Dende o Grupo Marea Pontevedra están preocupados polo estado no que se atopa o entorno de Tafisa, onde últimamente aparecen numerosos coches abandonados. Dende este partido están preocupados pola imaxe que se está dando da cidade nesta marche do río e demandan que o Concello leve a cabo o prometido en pleno hai ano e medio. En setembro do ano pasado denunciamos a situación destes coches abandonados aquí e desde aquela aumentou o número de coches abandonados, de maneira que se pode falar de que é un punto limpo un pouco sucio, non? Ou máis ben pouco limpo. En definitiva, estáse convertendo nunha especie de desguace improvisado no que a xente que ven pois aplica a política de sírvase usted mismo. Dende Marea agardan que o goberno local non bote balóns fora e que faga algo canto antes en relación a este asunto. Non é de recibo que, sabendo como está isto e sendo o Concello responsable de traer aquí os coches, pois que o que podería valer como unha solución provisional de un día, dunha semana ou de 2 semanas se eternice. En ese sentido estaremos vixiantes para reclamar que se lle dé unha solución definitiva. Unha zona onde ademais os veciños tamén se queixan do perigo que supón o estado do muro de pedra, onde despois de cortar as árbores que ali estaban, o muro está case derrubado por algunhas zonas. Por iso piden tamén que se solucione canto antes este problema.